Roupa de estilo deportivo para todos os públicos e respetuosa co medio ambiente. Esta é a filosofía de Big Fortress, unha marca de roupa que vende nacer en Vilagarcía e que fala de fortaleza. Lo que me gusta de la marca en sí no es que cuando la gente la vaya a comprar diga, bueno, me compro la marca porque así me siento más fuerte. Va de gran fortaleza, pero no la exterior, que es la interior, porque creo que la interior cuesta un pouco máis que la exterior. De fortaleza sabe moito o seu creador. Jesús Guimil Beiras estivo vencellado ao comercio do textil a través da súa familia. Tras a morte do seu pai, o seu proxecto foi collendo pulo, como unha aposta tamén para honrar a súa memoria. Tras 2 anos de traballo, Big Fortress por fin viu a luz. La propia marca también está apoyando al medio ambiente, puesto que el embalaje va libre de plásticos, es con cartón y tiene un producto natural que lo que hace es evaporar el olor, evaporar el sudor para que la ropa no huela. Actualmente conta con 4 puntos de venda, aínda que a súa intención é moverse fundamentalmente polo mercado online. Tamén ten o respaldo de xente coñecida en Galicia, como é o caso do humorista Isi, que exerceu de padriño da marca. Que é un orgullo eu estar aquí sentado con Sofía e coa familia Beiras e con todos vós apoiando, porque é un chaval xoven que ten unha ilusión e que eu creo que pode chegar moi alto. E é bonito apoiar no momento que está empezando. Despois no momento que vexamos a marca pola televisión ou os famosos da televisión coas roupas ou todo o mundo con esta marca de Big Fortress con ela posta que digamos, eu estaba cando empezou e non, agora sí que a quero. O seu soño é poder dedicarse a tempo completo á súa marca. Polo de momento compatibilízao co seu traballo nun ximnasio de Vilagarcía, experiencia que tamén reflicte nos seus deseños.